As de guía máis continuación. Facemos un bucle, sempre poñendo a nosa corda por riba nese bucle. Pasamos o noso cabo por dentro do bucle, por detrás da corda, e volvemos a metelo polo bucle. Estiramos, tensamos, e ata aquí o as de guía. Unha vez feito este nó, para que non nos quede o cabo estorbando no encoraxe dos mosquetóns e no noso arnés, o que facemos é, seguindo o propio bucle, volver cara a corda e poñela paralela. Así, temos o as de guía sen ningún cabo que nos moleste. Este é o aspecto frontal e este o traseiro.